Moi boa noite a todas e a todos. Damos comezo a esta sesión extraordinaria de pleno de data 13 de novembro de 2024. Antes de darlle a palabra ao señor secretario para comezar, vou a pedir a toda a corporación que nos poñamos en pé, guardemos un minuto de silencio pola maior traxedia vivida no noso país en décadas. Moitas gracias. Agora sí, señor secretario, ten a palabra. Bueno, disculpade, boa noite a todos e a todos. En relación á asistencia telemática dun membro dun concelleiro, neste caso, pois acabome de decatar agora que era, porque non me pasaron o expediente, sin embargo, o sea, a solicitude, sin embargo, descoñezo algunha cousa. Me gustaríame preguntala, se pode ser, pero os requisitos do artigo 50 do Reglamento Orgánico Municipal que aprobamos outro día indican que para facer uso da posibilidade de recollida no parágrafo anterior, estou falando do artigo 5.3, non? Que poderán atoparse en lugares distintos ao lugar de celebración da sesión, a condición de que se asegure por medios electrónicos a identidade dos devanditos membros, que o temos neste caso preparado, debe solicitarse por membro do órgano colexiado con 3 días de antelación. Bueno, ao ser extraordinaria e urxente podería non haber problema isto, interpretarse de outra forma, pero ten que atoparse nunha situación de baixa por risco durante o embarazo, que goza do permiso de maternidade ou paternidade, que aí dubido, non o sei, ou ben se padece unha enfermidade prolongada grave que clara e xustificadamente impida a asistencia persoal á sesión. Non sei se dan un destes casos, e se non se dan, non se podería contabilizar a súa situación para que participe no pleno telemático. Fora destas circunstancias non está permitido, non debería estar permitido. Entón, gustaríame que os saibades para, se está en esas circunstancias, sí que podría participar, senón, non. Bueno, a verdade é que creo que non está en ninguna desas circunstancias. Neste caso, chegou a alcaldía a solicitude. Eu non repasei a normativa, é verdade, entendía que aprobáramos xa hai un tempo a posibilidade da conexión telemática cunha causa xustificada, que entendo que é xustificada a súa non presencia hoxe aquí, pero tamén é verdade que non responde a ningunha destas cuestións. Entón, bueno, pois a verdade é que me acabo de atopar con esta circunstancia. Se non pode ser, non pode ser. Non sei se de cara ao futuro e se isto vai a ser prolongado ou temporal, que tampouco sei con exactitude, poderíamos tratar, ou podería o Partido Popular tratar de xustificar a situación e que se estudie o tema por parte da Secretaría e de toda a corporación, de ser o caso. Pareceme unha opción axeitada. Lamento que se desta circunstancia hoxe aquí en pleno. Entendíamos que era suficiente cunha causa xustificada, que ata onde eu sei é por cuestións laborais, temporais, entendo, pero non teño máis información tampouco. Así que, señor secretario, se vostede di que non pode participar neste pleno, pois trataremos de
pidolle ao Partido Popular que, coñecendo a cal é a situación real, pois faga unha solicitude explicando toda a situación e estudiaremos o equipo, os técnicos e xuristas do Concello a situación, se lles parece. Entón, pois entindo moito poderá permanecer como espectador, pero non participar no pleno, entendo. Claro. Bueno, pois se non pode ser, non pode ser. Entón, pois nada, ten a palabra. Bueno, o primeiro punto do orde do día é un pleno extraordinario urxente a declaración de urxencia. Se vos parece, explicades o motivo da urxencia e... Sí, voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra para explicar a urxencia. Ben, a urxencia da celebración desta sesión plenaria ben motivada porque na orde do día se incluyen dous únicos puntos que consistentes en dous expedientes modificativos de créditos que teñen que estar expostos durante 15 días hábiles e, polo tanto, para que a súa entrada en vigor sexa neste ano 2024 para poder levar a cabo o obxectivo dos dous expedientes que por unha banda dotar, bueno, nos dous casos é dotar de crédito necesario para aplicar unha serie de facturas ou para realizar o pagamento de unhas horas extraordinarias realizadas por persoal municipal, os prazos oportunos pois finalizan esta semana para que se poida chegar ao mes de decembro cos dous expedientes aprobados logo das pertinentes exposicións públicas e aprobacións definitivas e, de ser o caso, resolución de alegacións. Pasaríamos a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Ben, pois a urxencia queda aprobada por unanimidade, así que pasamos ao primeiro punto. Punto é o expediente de modificación de crédito mediante suplemento de crédito extraordinario 25-2024, suplemento de crédito para aprobación de facturas incluídas no mecanismo de pago a proveedores. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, con moita brevedade, posto que é un asunto xa coñecidos por todos, que o noso Concello foi incluído por parte do Ministerio de Facenda en ese mecanismo de pago a proveedores de forma obrigatoria para facer fronte a esa serie de facturas que estaban na condición de que eran exixibles e que estaban pendentes de pagamento a data do 27 de setembro de 2024 e que posteriormente o Concello lle comunicou que facturas eran as que se atopaban nesa situación ao Ministerio e que os proveedores validaron as ditas facturas o día 18 de outubro do ano 2024 o Ministerio de Facenda pois realizou o pagamento por un importe total de 2.599.819,07 euros. É un requisito obrigado, de obrigado cumprimento e necesario dentro dese mecanismo de pago a proveedores que o Concello aplique na súa contabilidade, é dicir, nos orzamentos en vixencia, polo tanto, no orzamento do ano 2024, o crédito necesario para a devandita aplicación das facturas mediante o ingreso, mediante a figura dun préstamo por parte do Ministerio de Facenda, posto que ao non aprobarse ese plan de axuste que se debatiu recentemente non se acude a unha operación crediticia, polo tanto, ese ingreso ven en base a ese préstamo anticipado no seu momento, día 18 de novembro, polo Ministerio, pois hai que reflectir ese ingreso e hai que reflectir ese gasto na contabilidade municipal, gasto que se lle descontará ao Concello mediante a retención das cantidades oportunas na participación dos tributos do Estado a partir do mes de xaneiro 2025. Por lo tanto, e para reflectir esa aplicación das facturas na contabilidade, pois temos que aprobar un expediente modificativo de crédito por importe de 2.594.590,62 euros. Non coincide exactamente ca contía pagada polo Ministerio de Facenda, posto que algunhas das facturas estaban suxeitas á retención do 15% do IRPF e non as temos que aplicar nós, o sea, que é unha figura contable. Polo tanto, proponse o Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos en base a ese mecanismo de pago a proveedores. Primeiro, aprobar o expediente de suplemento de crédito extraordinario financiado con cargo ao préstamo a longo prazo dos entes do sector público nos conceptos e contías que figuran na memoria da Concellería
por importe total de 2.594.590,62 euros, co obxecto de levantar o reparo emitido pola intervención por falta de existencia de crédito para aplicar as facturas incluídas no mecanismo de pago de proveedores 2024, expoñer este expediente ao público mediante un anuncio inserido no boletín oficial da provincia durante 15 días, nos que os interesados e as interesadas poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentaron reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá do prazo dun mes para resolvelas. Segundo, aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial 6/2024 pleno, condicionado a entrada en vigor da modificación orzamentaria por importe de 119.673,04 euros correspondente á relación de facturas F 2022-437 correspondente a gastos de exercicios anteriores e logo de aprobada definitivamente a modificación orzamentaria que se propón, mediante acordo da alcaldía se procede a aprobación a maior brevidade posible das facturas incluídas nas relacións restantes e que ascenderían a 2.480.146,03 euros unha vez o pleno habilite o crédito. Terceiro, notificarlle este acordo ás persoas interesadas e comunicarlle aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. A todas. Entendemos que es un trámite al que hay que proceder. Nuestro voto será la abstención para facilitar así su aprobación. Nada más. Gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa noite a todas. Ben, desde o BNG entendemos que isto é unha cuestión técnica, que dicir que é un novo paso que temos que dar dentro dese procedimento en que nos vimos incluídos de maneira obrigatoria polo Ministerio de Facenda, que compre aplicar na contabilidade municipal de maneira obrigatoria ese crédito que nos fixo o Ministerio de Facenda hai 2 meses. Entendemos tamén no BNG que agora o que temos que facer é facilitar a aprobación dese trámite, que esa sería a postura responsável, porque basicamente non hai outra opción, é dicir, os cartos foron ingresados, efectivamente, eses proveedores cos que o Concello tiña unha débeda adquirida cobraron esas facturas e o trámite xa está en proceso, xa que lle temos que dar carta de legalidade. A nos o que nos preocupa segue sendo a outra parte, é dicir, como o Concello de Betanzos, como as veciñas de Betanzos van pagar as consecuencias de toda esta situación en que nos vimos sumidas, ese feito de que en lugar de 15 anos para pagar este crédito sen ningún tipo de carencia, se teñamos que pagalo en 5 anos con os intereses que, polo que sabemos, rondarán máis do 3,5%, é dicir, serán 2.599.000 máis eses intereses. E claro, vemos con preocupación que o Concello vai quedar lastrado, que durante, polo menos, eses 5 anos imos ter que apretar o cinto falando nunha linguaxe máis vulgar e que será os veciños e as veciñas de Betanzos os que asuman as consecuencias, porque por moito que nos digan, o feito de que non se aprobase o plan de pagamentos e de que os veciños e as veciñas de Betanzos non teñan que asumir unha subida das taxas do IBI ou dos vehículos de tracción mecánica, van ser os veciños e as veciñas as que asuman esta cuestión. É dicir, en lugar de 15 anos, temos 5 anos para pagalo. Vale, non se suben as taxas, pero o Concello vai contar con 520.000 máis ou menos euros ao ano, máis os intereses. E de algún lado van sair, por moito que tamén desde o Concello se nos diga que se vai intentar minimizar o impacto que esa carencia de ingresos vai ter na veciñanza, está claro que de algún lado vai haber que recortar, que unha partida se vai ver afectada porque os ingresos son menos. Por tanto, os gastos van ter que ser menos. Nos vivimos con moita preocupación esta situación. Vemos unha especie de loita por ver quen é máis irresponsável, por quen xestionou mal e nos levou a isto, e por quen, co seu voto en contra, uns e outros, van obrigar os veciños e veciñas a pagar con intereses toda esta cuestión, e imos seguir mantendo a nosa postura, que é a da responsabilidade, facilitar a aprobación deste trámite para que non haxa consecuencias aínda maiores. Nada máis nesta primeira intervención e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e moi boa noite a todos e a todas. Ben, como explicou o voceiro do Grupo do Goberno, pois estamos ante un trámite que é de obrigado cumprimento, é un trámite que hai que facer, evidentemente, hai que darlle esa forma para aplicala ao orzamento deste ano 2024,
e, polo tanto, bueno, pois, evidentemente, non nos imos a opoñer a algo que é de obrigado cumprimento e, polo tanto, pois, o voto do Partido Popular vai a ser a abstención. Con igual responsabilidade que calquera outro grupo que conforme esta corporación, eu creo que, en primeiro lugar, non estamos a tratar o punto do pleno anterior, que estamos neste punto, e, en segundo lugar, pois a responsabilidade ou a irresponsabilidade de cada un pois terán que medila pois os veciños e as veciñas. Evidentemente, a nosa postura non vai a ser a de que os veciños e as veciñas teñan que pagar por algo que está mal feito por parte do goberno municipal e non nos imos a arrepentir en absoluto da nosa, do noso sentido do voto nese momento. E, bueno, volvo a insistir, non estamos nese punto que xa se tratou hai 2 semanas, pero, bueno, si me gustaría explicalo. Vostede, señora voceira do Bloque Nacionalista Galego, pode pensar que non somos irresponsables e nós tamén podemos pensar que vostedes son irresponsables por moitas outras cousas. Porque, evidentemente, o goberno local actual está onde está porque vostedes lle ofreceron o seu apoio. Bueno, pois cada un pode ver as cousas ou analizalas como queira. Volvo a insistir, non temos que dar ningún tipo de explicación, non estamos en absoluto arrepentidos, porque entendemos, e volvo a insistir, que non son os veciños e as veciñas de Betanzos os que teñen que pagar pois o que se fixo mal ao longo non dun ano, senón de 3 anos. Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Moi brevemente, tal e como dicía a voceira do Partido Popular, parte deste asunto xa se debate unha sesión plenaria, pero só vou a facer dous incisos. Unha sobre a cantidade, non? Que falaba a voceira do Bloque Nacionalista Galego que se nos vai a descontar de forma mensual durante 5 anos. A día de hoxe non, por aclarar, non? A día de hoxe non sabemos cal vai a ser a cantidade exacta por 2 motivos. Primeiro, a normativa di que ao non acollernos a un plan de axuste e, polo tanto, non acudir a unha operación crediticia por parte do ICO, como se fixo aquí en varias ocasións neste Concello, concretamente no ano 2008, hai que esperar a que o ICO conceda estes créditos a todos os concellos que aprobaron un plan de axuste e solicitaron a operación crediticia, e, polo tanto, aos concellos que non aprobamos un plan de axuste e que o préstamo non lo fai directamente o Ministerio de Facenda, que xa pagou as facturas, co porcentaxe de intereses que se peche esa operación crediticia do ICO, a nos van a aplicar 50 puntos a maiores. É dicir, o último préstamo cerrouse o 3,1, se se cerra nesa porcentaxe, pois en vez de pagar o 3,1 pagaremos o 3,60. E despois hai outra cuestión que hai os orzamentos xerais do Estado fixan de forma anual cal é a cantidade máxima que se lle pode reter a unha corporación local de forma mensual na participación dos tributos do Estado. Polo tanto, en tanto en canto eso quede aclarado por parte do Goberno Central ca aprobación dos orzamentos do Estado ou ca prórroga ca entrada en vigor da prórroga a 1 de xaneiro de 2025, se é así, pois tampouco saberemos esa cantidade exacta, pero vai rondar efectivamente a cantidade que decía a voceira do Grupo Nacionalista. E xa para rematar, evidentemente este goberno municipal está aquí, non tivo maioría absoluta e foi posto cos votos do Grupo Nacionalista, pero porque a veciñanza non lle otorgou nin aos grupos de esquerda unha maioría absoluta, nin de forma individual a cada partido, pero tampouco aos partidos de dereita. Polo tanto, non foi o Bloque Nacionalista Galego, sino que foi a veciñanza a que fixo que esteamos nesta parte do plenario, nada máis. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito. Gracias, señora alcaldesa. Creo que si ustedes en el programa de Acusti actuaran igual que en el de investidura, ya no llegaríamos a este caso. Nada más.
Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Desculpe, non entendín esa intervención. Non. Pues Non estou falando con sorna, nin moito menos. No, creo que me expliqué bien claro, además. Pois eu, descúlpeme, non entendín o que me quería dicir, non sei se era un ataque ou se era... Descúlpeme. No, ataque non. Despois falámolo, porque de verdade que non entendín o que quería dicir vostede non é ningún ataque. Coa súa intervención. Non é ningún ataque. Despois falámolo, non imos ter un debate nese sentido agora. Eu quero me remitir á nosa primeira intervención, sigo pensando que fixemos o correcto hai 2 plenos, sigo pensando que foi unha postura irresponsable e que ademais leva consigo enganar de alguna maneira os veciños e as veciñas de Betanzos, dicirlles que non van ter ningún tipo de consecuencia porque non se lle suban as taxas, parece que os veciños e as veciñas non van ser afectados por nada, que os orzamentos do Concello que o feito de que perciba 500.000 euros non vai ter ningún tipo de consecuencia na veciñanza. A min alguén que me explique como se fai o mesmo con menos. Porque non o entendo, se os veciños non van ser afectados, daquela algo vai pasar. E a respecto desa frase, é certo, o BNG, cos seus 3 votos, permitiu que houvese un goberno de esquerdas ou progresista no Concello de Betanzos, é certo, supéreno. E despois de todo o que pasou, mesmo de vir do Partido Popular nestes últimos tempos, reafirmámonos nesa decisión e seguimos pensando que era o mellor para o conxunto dos veciños e das veciñas de Betanzos. Non nos arrepentimos nese sentido, de verdade yo digo. Moitas grazas e nada máis. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Non vou a entrar, evidentemente. Entrei porque, lóxicamente, se se dirixe a nós, pois estou en todo o meu dereito de responder. Solo faltaría que vostede me dixera cando teño ou non teño que responder. Faltaría máis. E volvo a decir, cada un ten a súa opinión. Evidentemente, é moi loable e moi respetable sempre. Non sempre respetamos e toleramos. Ora, que non lle podo permitir é que vostede diga que nos dixemos que non ia ter consecuencias. Nos non dixemos eso. Nos dixemos que non estábamos a favor, senón que estábamos en contra do que se propoñía no marco do plan de axuste, pero non dixemos que eso non tería consecuencias. Evidentemente, claro que as vai a ter, porque temos que devolver esos case 2.600.000 euros. Claro que as vai a ter, pero non as teñen por que asumir os veciños en primeira persoa. Outra cousa é que, evidentemente, vai haber unha retención desos tributos do Estado e, evidentemente, pois, algún tipo de apretón de cinturón que vai a ter que haber. Pero unha cousa é que se lle suban os impostos aos veciños e outra cousa é que se lles quite algún tipo de servizo. Que xa veremos cal é, porque todavía non o sabemos. Entón, estamos a falar de cousas que non temos todavía claras. Non as ten o equipo de goberno, ni nos terá o Ministerio de Facenda todavía. Polo tanto, haberá que esperar, pero volvo a insistir. Nos no que estamos en contra é que quen paguen sexan os veciños e as veciñas de Betanzos en primeira persoa. Mais nada, moitas gracias. Ben, eu quero agradecer a postura neste punto de todos os grupos que dixeron que ian favorecer a súa aprobación. Reiterar que todavía a día de hoxe non coñecemos en detalle cal vai a ser a cantidade exacta que se nos reteña mensualmente dos tributos do Estado a partir de xaneiro de 2025. Reafirmarme tamén neso que decía a voceira nacionalista de que trataremos de minimizar a súa consecuencia para a veciñanza, pero a situación, evidentemente, é prácticamente imposible que non se note. Eso é así. Respecto a outro tema que se falou aquí, voceira popular, despois dunhas eleccións democráticas, as maiorías son lexítimas cando son nun sentido e cando son noutro. Non só son lexítimas cando o Partido Popular non é a forza máis votada e se apoia noutras forzas da extrema dereita para gobernar, que ten legitimidade absoluta, porque os veciños e veciñas así o deciden. E cando é un bloque progresista
o que se apoia nesas maiorías é igual de lexítimo. Por tanto, xa é tempo de que se asuma e se entenda, creo eu. Sin máis que debatir, señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pois queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista e a abstención dos concelleiros non adscritos do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular. Punto seguinte. O punto seguinte, o punto terceiro, a modificación presupuestaria, suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións 12 de 2024, suplemento de crédito, fondo de contingencia. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, como explicaba na xustificación da urxencia da convocatoria desta sesión plenaria, existe unha serie de horas extraordinarias realizadas por persoal municipal, tanto por funcionarios como por persoal laboral, motivadas polas baixas producidas en distintos servicios, principalmente na policía local, e por vacantes que non puideron ser cubertas para poder dar os servicios públicos de forma correcta e de calidade, principalmente na policía local, e a contía que se recollía nos orzamentos para este tipo de gratificacións, de pagamento, de recoñecemento por estes servicios extraordinarios, pois esgotouse, polo que, para poder facer fronte ao pagamento destas horas realizadas, pois é necesario suplementar a partida. Neses mesmos orzamentos existe unha partida de fondo de contingencia que foi recollida así para poder absorber o impacto da modificación da relación de postos de traballo que foi negociada ca representación sindical e aprobada de forma inicial por este pleno, que a día de hoxe está en estudo de resolución das alegacións presentadas a esa modificación e, polo tanto, non entrará en vixencia ata o exercicio 2025. Esperemos que poidamos traer a resolución desas alegacións para a sesión plenaria do mes de decembro e, polo tanto, a modificación orzamentaria que se propón facer é esos 96.129 euros do fondo de contingencia, pois con eses fondos suplementar a partida de gratificacións e horas extraordinarias para poder facer fronte ao pagamento desas horas extraordinarias realizadas por persoal municipal. Por lo tanto, vou a dar lectura ás propostas que figura no expediente. Primeiro, aprobar o expediente de suplemento de crédito financiado mediante baixas de crédito no fondo de contingencia nos conceptos e contías que figuran na memoria da Concellería delegada por importe total de 96.129,95 euros, expoñer este expediente público mediante un anuncio inserido no boletín oficial da provincia durante 15 días nos que os interesados e as interesadas poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentaron reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas e, segundo, notificarlle este acordo ás persoas interesadas e comunicarlle aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Dado que en este próximo ejercicio no va a entrar en vigor la aprobación de la RPT, entendemos que es lógica esta modificación de este crédito, con lo cual nuestra posición va a ser la abstención. Gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, resulta evidente que esas horas están feitas, é dicir, hai unha serie de traballadores municipais que desenvolveron un labor e que ese labor debe ser remunerado, como tamén resulta evidente, por outro lado, que o fondo de contingencia realmente está para outro tipo de cuestións, está para cuestións de emerxencia ou de imprevistos, no fondo non é para isto. Isto tamén deixa claro que bueno, estamos pasando un pouco factura deses problemas que tivemos na xestión de persoal ao longo dos últimos anos, que nos leva a que teñamos unha serie de traballadores que están realizando funcións que realmente deberían estar asumindo outras persoas coa convocatoria desas prazas vacantes. En calquera caso, entendemos que compre facilitar a aprobación deste punto porque
imos poñernos sempre do lado deses traballadores que realmente realizaron un labor e que necesitan e deben cobrar por ese traballo realizado. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois é evidente, coñecido por todos e por todas que este persoal municipal pois desempeñou esta, bueno, pois, X horas de carácter extraordinario, polo tanto, fixeron máis traballo do que lles corresponde na súa xornada laboral, do que corresponde pois, o seu salario, e evidentemente pois, o que teñen que facer é cobrar esas horas. Tendo en conta, evidentemente, que hai ese fondo de contingencia que estaba reservado para esa RPT e que non vai a ser utilizado no orzamento deste ano 2024, pois o máis lóxico e normal pois, é dar de baixa esa partida orzamentaria e traspasala e poder pois, efectuar o pago destas horas extraordinarias pois, o máis pronto posible. Evidentemente estamos totalmente a favor e, polo tanto, o voto do Partido Popular vai a ser favorable. Mais nada e moitas gracias. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Ben, nada, simplemente aclarar, evidentemente, sobre a manifestación da voceira do Grupo Nacionalista sobre a xestión do persoal. Ben, todo pode ser discutible, igual que no anterior punto non estamos a falar diso, teríamos un debate extenso e teríamos datos para ver como estaba cando collimos o goberno, o departamento de personal e como está agora. Naquel momento nin había convenio, nin había acordo, nin había axudas sociais, nin había revisións médicas, nin había RPT. A día de hoxe xa vamos pola terceira modificación da RPT. Si é certo que temos capítulos pendientes, como é o regulamento da produtividade, como é actualizar o convenio e o acordo. Evidentemente, está o concelleiro traballando arreo cas organizacións sindicais, pero isto ven motivado principalmente, e o decía na primeira intervención, pola casuística da policía local, que non só estamos a vivir aquí no noso concello, sino que é tónica xeral en Galicia, e máis aínda reforzado pola lei estatal das prexubilacións aos 60 anos, non? Que para que vexamos canto leva cubrir unha praza e sempre que a tasa de reposición, que a día de hoxe si se pode, cando un policía anuncia que se vaya ou pide a xubilación voluntaria aos 60 anos, sempre que se cumpran os condicionantes da antigüedade no corpo, hai que esperar a final de ano, o sea, ao ano seguinte, a aprobar a oferta pública de emprego, comunicarlle á Academia Galega de Seguridade as prazas que vamos a necesitar, se fai unha convocatoria común que nos quita bastante traballo aos concellos. Despois de que se faga esa convocatoria común e que nos asignen que policías van vir a Betanzos, teñen que facer o curso de formación. Despois dese curso de formación teñen que vir outros 6 meses en prácticas ao Concello. Despois desos 6 meses en prácticas teñen que voltar á Academia Galega de Seguridade. Polo tanto, unha xubilación que se produce no ano 2024, teremos o axente ca praza en propiedade a finais do ano 2026, máis menos. E durante ese período non podemos cubrila de forma temporal, como moito unha comisión de servicios. Pero tamén hai que darse conta que estamos nun concello de menos de 20.000 habitantes que é dos poucos de Galicia que ten turno de noite. Polo tanto, tampouco é moi atractivo para os policías que están noutros concellos, principalmente nas grandes cidades, abandonar unha plantilla máis dimensionada e virse para unha localidade como Betanzos, que é das poucas de menos de 20.000 habitantes que teñen 3 turnos ao día. Nós, en plantilla, temos 19 prazas disponibles. Desas 19 prazas disponibles a día de hoxe para facer 3 turnos, é dicir, que non estean en oficina, que non sexa o inspector xefe, ou que non cumpran esa casuística que marca a Lei de Coordinación da Policía Local, que a partir dos 60 anos non se fan noites. A día de hoxe temos a 2 oficiais para facer noites e 11 policías. Pero desos 11 policías hai 2 en situación de baixa prolongada de máis dun ano de duración. E polo cal nos quedan 9. E o outro
está agora facendo o último semestre de prácticas na Academia Galega de Seguridade, que é unha nova cobertura e, polo tanto, se vai a incorporar o 23 de novembro. Entón, con esos mimbres, hai que agradecerlle á Policía Local que este disposta a facer horas, a facer turnos, bueno, non vou a poñer o calificativo, pero, bueno, a facer turnos para poder ter cobertura durante turno de mañán, turno de tarde, turno de noite, os 7 días da semana, os 365 días do ano. E, evidentemente, hai días que surxe un imprevisto e que, bueno, o cubrimos como vamos podendo. Entón, por eso é motivado principalmente esta modificación crediticia e o elevado gasto que está soportando este Concello en horas extraordinarias. Pero volvo a reiterar, están poñendo parte da súa vida persoal e familiar estos policías e o resto de persoal funcionario que tamén está a realizar horas extraordinarias, pero en menor medida, posto que as plantillas non están tan afectadas, non, pola forma da cobertura das prazas e pola casuística dos 3 turnos ao día durante todo o ano. Quería aclarar isto porque creo que é bastante importante da situación que estamos a vivir. E, evidentemente, queremos ter 3 turnos. Nada máis. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Repito da primeira intervención. Voceira nacionalista. Moitas grazas. Ben, non sei, en nome dos veciños e as veciñas de Betanzos, que non sei se os represento, quero dar as grazas por esta explicación, porque supoño que todos e todas somos conscientes de que moitas veces se nos expresan queixas a respecto do funcionamento de algúns servizos municipais e tamén da policía local, mas estou convencida de que os veciños e as veciñas non saben todo isto que nos acaba de explicar o voceiro do equipo de goberno, e é moi conveniente que o teñamos presente tamén para saber as condicións en que están traballando os integrantes da Policía Local. En calquera caso, reitero a nosa postura, facilitaremos a aprobación desta cuestión para que efectivamente eses policías que están facendo este esforzo perciban os salarios polo traballo realizado. Nada máis e grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Ben, pois, señor secretario, debatido o asunto que se someta a votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Ben, pois queda aprobado cos votos a favor do Partido Socialista e do Partido Popular e a abstención dos concelleiros non adscritos e do Bloque Nacionalista Galego. Nada máis, sen máis temas que tratar, boa noite a todas e a todos e levantamos a sesión.